Benvidos a Todo Mal, o programa que a salsa do churrasco lle bota as patacas. Cabeceira. Si non tes gana de facer o programa. Un programa que lle bota as salsa. A ver, queres que repita a frase? No. Vale, por repetir, porque non lle gustou al principeso. Porque un cando empeza ten que empezar con todo. Ten que vir arribísima. Falou. A ver, non repetir. Benvidos a Todo Mal, o programa que a salsa do churrasco lle bota as patacas. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Sabes, non tes un término medio entre persona que non quere traballar e cocainómano. Non, tes é a miña vida. Unha escala de grises. Tes unha escala de grises. Son así, de extremos. Que tal? De extremos, como Guardiola. Todo ben? Que? Todo ben? Eu mal. Mal? Por que? Mal. Vai moitísimo cuello. Xa te vexo que estás... Estou teso, mírame como unha galiña, así. Que fixeche lá para que che doi o cuello? O que máis podes fazer para que che doi a cuello ou a espalda? Non moverte. Deitar deitado. Deitado que máis che joda a espalda. É verdade. E eu eso non vou permitir que me frene. Hai que aprender a xogar con lesións e hai que aprender a dormir con dor de espalda. Estaste preguntando onde están as miñas camisas hawaianas. Estalo preguntando moi fuerte. Seguramente na secadora, porque con esta chuvia... É que teño moitísimas máis que dixen vou poñer camisas de agora hasta que paremos de gravar o programa en verán. Pero xa veo a chuvia, outra vez tuve que poñer jersé. E por que lle roubaches o jersey a unha profesora de gallego de instituto? Pois eu que sei, é bonito. Bueno, entón, se ti estás mal, eu estou chea de frío, vai ser un programa bonito hoxe. Un programa digno de ver, digno de estudiar o... Sí, digno de estudiar na Facultade de Comunicación. Todo o que non hai que hacer en un podcast. Eso, así podemos chamar ao podcast de hoxe. Que non, todo o que non hai que facer no podcast. Tú vai estar de puta madre, por que? Porque estou eu aquí. Moi ben. E a xente gusta, a xente viveu moito de ver a xente como a min. Deso vivían os circos nos anos 50. De ver a xente, un jorobado, un chepudo. Isto é o que me está mantendo este podcast, que somos dos monstros. Bueno, pois unha vez que estamos saludados, quero iniciar unha nova sección neste programa. Bueno, así, xa, sin calentar. Sin calentar. Vais a chamar a sección Robocop. Robocop. Sí, porque estou tal cual Robocop. Síntome como un robot movéndome así. No. Vale. A nova sección que imos a iniciar vais a chamar Como anda Beckham? Como anda Beckham? Como anda Beckham? Direito, mellor que ti. Porque el ten fisioterapeuta. Como anda Beckham? Sí, porque, diredes vos, e para que importa este señor Beckham? Absolutamente nada. Pero aquí a señora non fai máis que mandarme fotos de David Beckham e dicirme, mira o que fillo lle Beckham, mira o que fillo Beckham. Xa comprobaríades aquí aquela torre que nos dou carjaliñas de Beckham. Mira que ver jaliñas de Beckham. Hostia, pero non é impresionante que David Beckham teña un jaliñeiro. É unhas jaliñas que non sei onde comprar esas jaliñas, que son jaliñas como o meu can. Deben de pesar 50 kilos cada jaliña. Son grandísimas, con curredondo, bueno, son preciosas. Un curredondo? El pa unha boina, vai por aí ao jaliñeiro, está chalao con que lle poñen ovos, descubriu que... Sabes quen pon boina e vai ao jaliñeiro? Quen? Teu pai. Tamén? E non te impresionas absolutamente nada. Meu pai non xogou nos Galácticos. Bueno, teu pai cando iba aos barrios de Padrón, algo galáctico tamén era. Pero sabes, impresioname moitísimo, bueno. E despois que Victoria é unha fenómena que fai unhas camisetas chulísimas, bueno, é que eu son fan desa xente. Pois eso, como é fan de David Beckham e me rompe a miña cabeza, pois menos que lle rompa a todo o mundo. Que mundo. vos rompa a vos e eu quedo tranquilo. Que queres, que te actualice como está os Beckham? Sí, entonces na nova sección, como anda Beckham... Vas-me preguntar todos os días como está Beckham? Si me acordo, sí. Vale, guai. Pois mira, casualmente... Fixo algo Beckham. No, fixen algo eu. Que... A ver, vouche poñer en contexto. Eso sí que me extraña que me digas. Resulta que Victoria Beckham celebrou o seu 50 aniversario esta semana. 50? 50. Pois está estupenda para 50 anos. Está feito un pibón. E que pasou? Bueno, fíxose viral o vídeo de que vai loucas Spice Girls porque foron... Pero unha pregunta, antes de nada. Ela fixo 50? Sí. É máis bella que Beckham. Sí. Colleus un yogurín. Sí. Ostras. Sí, son o meu modelo a seguir en todo. Ti tamén queres un yogurín? Claro. Como Beckham.
con cartos, guapo, mas quere, con jaliñas. É que, a ver, teñen todo nesta vida, esa xente. Pides moito, porque o que teña cartos en Galicia non creo que teña jaliña. Sí, sí, ten. Entonces... Sí. Xo teño mirado con cartos e con jaliñas, non te preocupes. Entonces, foi o seu 50 aniversario, fixose viral o vídeo porque invitaron as Spice Girls e bailaron ali, bueno, como a Serege, pero en inglés. Ah! Se era unha festa de aniversario e inventou as Spice Girls. Sí. E a todas, foron todas. Todas. Que dicían que se levaban mal, que andaban e tal, que non se falaban, e resulta que para a festa sí que van. Bueno, para a festa. Cando haxe que ir por pienso para jaliñas a ver cantas das 5 Spice Girls chegan. Melvin non vai, Que foron todos, joder, que os que nos levan son os chunguitos, Andy, Lucas e todos estes, pero as Spice Girls non se van. E sabes como acabou esa festa? Acabou a festa con Victoria Beckham salindo ao lombo de David Beckham e traio aquí un marcao para ter aquí. Porque eu estaba que aspiro na vida. Que haxe un señor con jaliñas e con cartos e guapo e máis novo que a min e que me saque ao lombo cando vai por aí de festa aos bares. Completamente. Este é o soño da miña vida. Entonces vou non deixar aquí un marcao. O detalle de que, claro, sale do pub, non? Claro. Pero ainda a noite. Pero Victoria fixeronlle falta unhas gafas de sol, polo que fora. Amé, claro. David Beckham ten o rojo na cara, se te fijas, ten o rojo suficiente de tuve que aguantar un pouco porque vin tan borracha a miña moza que eu tuve que parar. Ten ese rojo na cara. Ui, como vai, déxeme parar a mí, porque os dous non podemos ir. Eso é moi importante na relación, sabes? Sí, O que estamos vendo nesta foto é o amor. O amor puro e duro. Quer decir, ves que un se está indo a 120, ti tens que decir, bueno, pois eu meto cuarta, baixo a 80, Tal cual, e vou aquí... É máis esa generosidade, é o teu aniversario, vou baixar eu porque é a tua festa, non? Home, generosidade, non? Lógica pura. No, lógica Porque pura, hai- no, yo conozco Sí, a muchos. conoces a moito hijo de puta que é o cumpleaños de outro e ¡guau! Todo pa min, me cago en Dios. Unha pregunta sobre como anda Beckham, sobre esta sección. Vai ser como anda Beckham dos Beckham Boss? Ou tamén me vas meter a porrelada de Cruz Beckham, Eso Brooklyn non- Beckham, a mí eso- Chiqui Beckham, non? A min eso non me interesa para nada. A min Ese interesan non meus Beckham os pais. Victoria e David, o resto, para mí son todo o mesmo e son que van traballar. Ti eres como os de Telecinco, só te importa a pantoja e pa que rin. Tal cual. O top, o resto non me importa. Entón, antes estuve con miña nai vendo a televisión. Pasei por ali, desde que vas á nevera, porque non sei por que cando estou todo o día na casa, apetece chir á nevera. Sí. Non tes un objetivo, apetece chir. Sí, é verdad. E a ver que hai. E se non hai nada enfadas. Hai o mismo que hai 5 minutos. Pero- E que hai 10 e que hai 15, pero van mirar por si acaso. A sorpresa que estaba vendo Ana Rosa Quintana. No, sí, que agora vai polas tardes. Polas tardes. E preguntei unha cosa que me fixo moita gracia, pareceu-me moi faltón para Ana Rosa e é algo que me parece faltón para os programas de televisión. E dixen yo, mamá, ese programa é moi malo, por que o estás vendo? E digo, non me gusta nada. O que pasa é que quero ver os mozos da Arousa. Os mozos da Arousa. Empezaba o concurso despois e era como, se empeza ás 8, eu a menos 5 xa estou conectada que non me quero perder nada. Entón, claro, ti ves que ao mellor estás vendo un programa e que o está vendo, non, po siguiente. Claro, haberá que avisar ya as señoras de que non é como estar na cola para comprar entradas para un concierto. Sabes, non tens unha lista de espera. O sea, tipo, así xa entras, sabes? Sí, Non tens que sí, estar sí. 5 minutos antes. Sí, pero e se conectan antes? E perdo o meu saludo inicial? Sí, que é sempre o mismo. Sí. Pero é moi gracioso. Que están aí pendientes. Estuveste vendo a Ana Rosa onte á tarde. 5 minutos. Primeiro de todo estaba Torito. Hostia, ainda vive. Eu digo unha Señor. cousa. Cando se van a enterar de que non lle gusta a ninguén? É unha persona que vai cada certo tempo, vámoslo intentar outra vez. Sí. Vámoslo intentar outra vez. Vámoslo intentar outra vez. Non, xa estaría. E porque preguntei e porque o programa se chama AR. Chamase AR o programa. De Ana Rosa puxeron as iniciales. AR. Sí. E por eso sabemos que é Ana Rosa. Bueno, que... Porque a min dime que é Laura Pampín, un nombre inventado, e pareceme, digo, pois será outra persona distinta, que lle pasou a Ana Rosa na cara. Parece que lle beliscaron no cu e tiraron da piel toda para atrás e quedou aí. No, o que pasa é que está enfadada. Está enfadada sempre. Está enfadada sempre, entón que doulle así o gesto. Ah, eu pensei que en vez de unha operación de estética se fixera unha operación de antiestética. No, o que pasa é que ora é a que manda en Telecinco e está moi enfadado. Por mandar. Porque ten que levantar Telecinco e sale todo ao revés.
Ai, e ela está facendo moita forza. E por eso está así, de levantar Telecinco. Está levantado o Telecinco a las horas, entón, pensa que me cago en tal. Foi unha xogada maestra esa, de estou triunfando pola mañán e hai un programa que triunfa pola tarde. Vou ir pola tarde a triunfar e agora non teño programa nin pola mañá nin pola tarde. Jodemos todo. Jodemos todo. Ese foi o movimiento. Foi un movimiento espectacular, Sí, sí. Pois si, fijei-me que na raza ten así unha tensión na cara que eu creo que operaron os mesmos que fan as cámaras dos hoteles. Que as cámaras dos hoteles ten as sábanas super tirantes. Sí. Pois deben ser as mesmas personas. Hai máis tensión ahora mesmo na cara de Ana Rasa que nun partido da Copa da Costa. Que hai tensión, Sí, supoño. E hostias. Sí. Non sei se na cara de Ana Rosa hai hostias, pero... Xa estamos na primavera, xa levamos aí uns días na Non se primavera. nota. É que estou indo na Aurelita ou a chover. chuvia. A pesar de que estás notando que chove, estamos en primavera. Hai moita xente, seguramente escoitaxe moita xente dicir que ten alergia. Todo el mundo. Todo o mundo ten Cando eu alergia. era rapaz, había 2 ou 3 con alergia, que xa non nos xuntábamos con el no recreo, porque non tiña alergia, a ver se vai ser contagioso. E agora de repente todo o mundo ten alergia. Sí. Pero a mí me gracia que hai xente que está, ostras, está fatal, pero moi mal, que notas claramente que é unha enfermedad, que ao mellor van cunha perna na man e din, non, eu que teño é alergia. Home, tampouco é toda alergia. Entón, queria che dicir... Pois en principio, se sangras non é alergia. Todo o mundo que usa... é alergia, en plan, a ver, tranquilo, non é alergia. A ti pegar un tiro, joder, non é alergia. Quería preguntarche que cousas lle tes ti alergia. Eu, por exemplo, teño alergia a xente que di pouco se habla. Ah, vale. Pensei que era unha consulta médica. No. Que iso tamén pasa moito no médico, que é algo, unha das respostas máis gallegas que existe no mundo mundial é cando vas ao médico e te preguntan algunha alergia? E o gallego contesta que eu sepa non. Que claro, é moi bonito, porque, home, eres alérgico, home, que eu sepa, en principio non, pero non me meter mierda, porque ao mellor sí que son, sabes? Que tamén é unha forma de lavarse as mans. Claro. Se pasa algo, culpa tú. Culpa túa. Non, eu refiérome a cousas que che dan alergia así da vida cotidiana. Vale. Non alergia de un sarpullido aquí, No. sino un sarpullido aquí. A mí hai veces que me dan sarpullidos. É o que che digo, xente que di pouco se habla. Como pouco se habla de que? Fenómeno. E sempre son chorradas. No, ou cousas das que sí que se falan. En plan, Claro. pouco se habla de algo da actualidade. Pedro Sánchez. Sí, non se está falando nada. Hostia, estás falando de Pedro Sánchez todos os días, José Luis. Que dices que pouco se habla. Entonces, cousas así, sabes? Ou xente... Esta xente que di, non sei se é con pouco se habla, pero que din ao mellor, vou dicir unha cousa, non me importa o que me dixan os demais, pero a mí gusta o combo dominicano. Sí, claro, e a todo o mundo. Sí. É como se fora un super rompedor. Sí, eu non me... Dixo, xa está, non me importa o que pase, que se me apuñalan pola calle, a mí, tranquilo, José Luis. Sí, despois isto vai haber, hai moita xente que sí que o fai, pero a mí dá un pouco de repelús e de alerxia, que é a xente que no coche leva unha pegatina de bebé a bordo. Que é como, que pensas que vou ter un accidente contra ti se non lavas a pegatina? Hombre, eu acelero, cando non vixo pegatina. É que é como, hostia, non quero ter un accidente, dame igual que teñas pegatina ou non. Eu cando vou na autopista, como non vexo a pegatina, zumbolle en 150, 170. É que Parece que o pide. É que se tes que... O sea, se esa pegatina fai que o resto dos coches vayan máis a modo, terán que levar os coches de tráfico, non? Tamén a pegatina bebé a bordo. Ah, sí? Para que vayas máis a modo. E ti cando vas co can, tamén deberías levar unha de bebé a bordo. Claro. A mí sabes que me fai moita gracia da pegatina de bebé a bordo. O que? Que eses coches, claro, compras a xente cando ten un fillo, normalmente cambia de coche, ponlle a pegatina, pasan os anos e depois venden un porrero. E depois vai un porrero e que a pegatina de bebé a bordo. Aí a bordo van moitas cousas, pero non un bebé. Sí. Tamén me dá moita alergia, igual falei algo vendo aquí, pero é que é unha cousa que me dá moitísima alergia, que é a xente que di... a xente que lle chama pafeto aos bares. Creo que xa o falamos e creo que ti eres unha desas persoas. Non me parece mal. É que non é o mesmo un pafeto que un bar. Por que? Que é a diferencia? Un pafé de noite. Pero é un paf, non é un pafeto. Pero porque... Esa é diferente, podes chamar paf, discoteca... Porque paf... Unha cousa era un paf e outra era un pafeto. Ai... Un pafeto... Non. Pafeto é un cutrerío un pouco peor. Un antro. Claro, pafeto. Pois hai outra palabra, antro.
É que antro podes ir a unha taberna, un antro. Xe un antro. Xe un antro. Xe moi mal. Eu estou che dicindo que me dá a min alerxia. Pois que che siga dando. A mí dá mal que che choren os ollos. Sabes unha cousa que sí que me dá alerxia? Que? As peluquerías que poñen música triste. Que vas á peluquería e estás pedindo unhas mechas como as de Lucrecia. Aí, color, alegría, la vida é un carnaval, sabes? E poñen cheia música de Iván Ferreiro. Hasta alegría, joder! Aí Iván Ferreiro atropellou nun coche. Alegría, me cago en Dios, que che poñen aí... Tío, mellor, claro, 10 minutos que que che fan virar 10 minutos. Fai 2 anos que non me aplicaría. Pero eu que teño que estar ali 2 ou 3 horas. Aí, a última vez que fui á peluquería, Sí. marchei que tuve que pedir cita no psicólogo. Que en plan, mira. Marchei deprimida, de verdade. Yo digo, como, pero porque estou triste? Hostia, porque... Esta señora me puxo música triste 2024 en Spotify. Está chegando a dicir, en vez de cortar máis puntas, corta máis venas. É que, de verdade, fano moito tamén. Fano moito tamén nos bares de brunch. Os bares pola mañá vas desayunar e hai música triste. A ver, home, por favor, non che dixo que me poñes a Maluma Baby, hostia, pero unha música un pouco de... Joder, mínimo que non che te gana de salir de desayunar e tirarte por un barranco, tío. É verdade. Non che parece? Pareceme completamente. Teñen unha puta costumbre de obligar-te a escoitar música triste nos sitios. A min penso gusta moversca. Sabes que polo menos Vas a tope. un chunde. Sí. Bueno, vamos a comprar roupa. Bueno. A ver, tamén che digo que no ver que si por música triste ninguén compraría esa roupa. Necesitas que te aturda un pouco o ruido. Pero bueno, pues é outra alegría. Ostras. A verdade, a min o que máis me chocou de todo isto é quen se pon as mechas de Lucrecia? Quen é tan atrevido? Eu creo que nas pon a propia Lucrecia. Pois sí que é verdade que é unha pena que se pon música triste, aparte que tal moito tempo. Eu prefiero o nas peluquerías de homes. Ti cando vas a unha peluquería de home, a banda sonora que hai son comentarios farcistas. Sempre hai un señor esperando para que lle corten o pelo e tal, e dicindo, son todos iguales, había que vir unha guerra a matarlos a todos, me cago en ti. Joder, pero polo menos, eu que sei. Polo menos con energía, con energía, claro. Non di témonos que matar todos, non, di hai que matarlos a todos, hai que facer cousas, ir para diante. A ti tan vida, joder. Pero Si, gustalle moito unha guitarra acústica, hombre. E un tilingli. E unha música instrumental e unha tipa aí cantando. Vamos cortar o pelo. Para que vas cortar o pelo máis? Para que despois che diga o teu home que guapa estás, ben para que che mete un viaje. Exacto. Ou para ligar co que che gusta, ou a que che gusta. É triste eso. A min amargan máis peluquerías, por eso. É verdade, Por eso si tes o pelo feito mierda, para non ir a... Porque na miña casa, pero con música de Karol G. Claro, coño. Teño o pelo mal, pero alegre el corazón. Eso me gusta. Elo. Eres como a Lucrecia. E tamén lle digo aos nenos que teñen que ir para a cama. Recordemos que os nenos chamallos entre 18 e 23. Chamallos os nenos. A modo. Non chamas tíos nenos de entre 18 e 25. Los lunis y los niños. Vamos a la... Despois, outra cousa que me dá así un pouco de alerxia. A xente que ten no seu WhatsApp 80 mensajes sin ler. Pero non WhatsApps de nun grupo, non. 80 chats sin abrir. Que lle ves ali a pestaña de 80 que diste. Pero tranquila. Non tuveches tempo para ler os mensajes que che mandaron. Xa hai xente que o deixa adrede porque despois falle captura e di, ai, sabes, e enseña xa. Vale, ese rollo que despois suben en Instagram unha conversación e ves ali o número 80 como va, ai, é que me escribiron 80 personas e non lle poden contestar, tranquilo. Sí, claro, como dicindo, as que me están metendo ficha e tal, non vos podo contestar por eso porque non quero que me deixedes de falar porque ahora non me interesa, pero a mellor pa semana. Ai, é que eu nunca contesto os WhatsApp, son moi despistado. Pero canto WhatsApp che chegan, vamos a ver, hombre. A ver, que é usted, Biden, o presidente de los Estados Unidos, que lle están a escribir de todos lados. A ver, por favor. Biden non creo nin que tiña móvil, pero bueno. Biden ten un destes con números grandes. Joder, pero... Está Rosalía que non ten unha persona en visto, e estás ti con 80 WhatsApp sin ler. Total. Venga, hombre, venga, contesta. E aparte,
A min eso é como... Se contestar é un segundo, que sempre son tonterías. Ou non contestas, pero abres o mensaje e cérralo. Claro. Ou bloqueas o tipo. Porque iso é unha limpieza, eu non son capaz de ter aí cousas abertas. É verdad. Ti bloc. Exacto. Claro, Oye, para notas abertas. É verdad iso. Ai, despois outra cousa que me dá así bastante alerxia é a xente que che ve unha foto, por exemplo, anda a Torre Eiffel e dixe que foches a París. Non, estuve en Carballo. Eu, de verdade, Non hai xente que non sabe de geografía. Home, por favor. Que sabes que agora está moi de moda nas cidades que chantanche ali un cartel no medio de León, un cartel que pon León. Está moi de moda ahora, Si, non se fixo, hostia, iso non se leva feito. Está moi de moda. Empezaron agora. Na miña aldea non hubo nunca. Está un moi de cartel moda. que poña o nombre da aldea, non, empezaron agora. É que eres todo de perdido. Eu non che digo o cartel que está na entrada da carretera, eu digo este que pon as letras en grande no medio dunha plaza, que pon ali o Con flores ao mellor. con flores todo alrededor e pon León. Sabes? E a xente faz ali a foto turística, eu digo esa. Sabes onde? E a xente dixe, faz ali a foto turística ali nas letras que pon León, e a xente, onde estuvestes? En Salamanca, non te jode. Sabes quen ten unha foto que sobre en que cartel todo o día está unha foto? Nas que poñen Gijón. Gijón, todo o día vai a Gijón e di, ponme aquí a foto, que non hai outro puto sitio para facerse fotos en Gijón, que é todo horrible. E faz a puta foto, que as letras de Gijón, ai, onde estuvestes? En Nueva York, mona. O que pasa é que a puxer en Nueva York unhas letras de Gijón. Para despistar. É que... Porque ao mellor te diría, moza, vou a Nueva York, e depois sales co cartel de Gijón. Sabes unha cosa que me dá a min alerxia, pero que fai un dos mellores amigos e non sei como dicirlo. Pois vai non saber agora, a ver. Que ao mellor vai a Playa Boiro e pon Punta Cana. Ou vai a Santiago e na catedral e pon Roma. O gag. E pensa que eso é unha genialidade. O chiste é... Sí, eso fai moita xente. Así. Sí. E levan a broma tanto ao extremo que hai veces que é como... É que pode ser Roma, eso. Sí. Sabes, fai unha foto a un café e pon Roma, que... Sí, o café é igual en Roma que aquí en Pazos. Igual, sabes? Sobre todo se é la baza. É que baza, que é un café e máis as cartas que estás xogando. É a baza. No, pero... Escápaselle a broma das mans. No, sabes? O que se lle escapa son as neuronas. Quer dizer, porque que broma é esa? Eu non entendo. A ver, eu reconozco que faiche gracia unha vez. No, que ti tamén a fixeches, se eres desa. Eu fixe, non? Eu non sei se faría. Seguramente, pero eu fixe non a vez. Pero, joder, macho, xa está. Igual de culpable eres. Se matas a unha persona ou matas a 20, eres asesino. A mí faime gracia os que o fan nos campos de fútbol. Que che fan unha foto aquí no campo de Charlo de Dodro e poñen Riazor. Ti te crees que eu diferencio o Riazor de Charlo? E ti te crees que os que van a Chenlo diferencian Roma de Santiago? Pode facer esta broma porque conozco xogadores do Dodro, entonces. Claro, o meu cuñado xoga no Dodro. Eu dicía xogadores non veteranos. Non é o mesmo. Tamén me podo meter cos veteranos porque conozco Outra cosa que me dá alergia. A xente que se toca para falar, me cago en Dios. Podes falar ca boca. Eu escoito cas orellas, non co brazo. Que me parte do puto día que me estás así no podcast. E aparte, solo estamos nós os dous. Cando falas ti, escoito eu, xa sei. É a comunicación. É que non ganas emisor, e toque boca así non falei nada. É que me cago en Dios. Non me dá alergia que me vai estoupar un huevo un día. Sabes que me dá alergia? O catálogo de Netflix. 253.383 películas e non me gusta ninguna. É acojonante eso. Pero non é que non che guste, é que non che apetece nin entrar. Nun carallo. Mínteme. Faime como algo mercadillo, dime novedades, últimas marcas e depois que non sea. Pero que xa no trailer dixo, esta puta merda que non quero ver. Sí, completamente. Eso si, chega a final de mes e dixo, non vou quitar, que senón que vexo. Tal cual. Sí. Era meu que me jode de Netflix. Si non, onde perdo o tempo pasando pantallas? Claro, que me jode moito de Netflix, que non... Ti vas á biblioteca e vas a Pérez Reverte e hai libros de Pérez Reverte. Ti vas a Netflix e pos comedia e non hai comedia. É verdad. Hai cousas. É verdad. Por favor, Netflix, unhas etiquetas ca súa lógica e co seu tal, que sepas que vou ir á caixa das galletas. E hai galletas.
Sí. Vou ir á caixa do chocolate. Hai chocolate. Pero ti A miña pos- casa funciona así. Ti en Netflix pos películas de comedia. Una mujer muere de cáncer y entonces su hombre como, ¿y dónde está la comedia? Que lle contaron un chisto ao produtor mentras ela pensaba. É que No, é moito. é acojonante. Os de Netflix na nevera jardan as alpacas. É dicir, van todo así a lo loco. Un orden, por favor. Sí, Ten que haber un orden na vida. Que nos está vendo o señor Netflix ahora mismo. Debería. Debería contratarnos e facer unha serie de comedia e que a xente diga, pois efectivamente é comedia. Estes dous son tontos perdidos e é unha comedia. Nós tontos moi tontos. Pois é que se poderíamos ser nós. Vale. Despois, outra cousa que me dá alergia. E isto vas a estar de acordo comigo porque a mí me cago en Dios. A mí isto... Como se chama esta alérgica tan fuerte que che dé un pallá? Que che deu para allá. Que che empeza a hinchar todo e quedes así muñeco. Non sei, pero vai tempo que che dou. Non puta idea. Pois dame Un shock anafiláctico. Pois a mí o que me dá... Este claro. A mí o que me fai que me dé Como un que é shock ese? anafiláctico deste. Pero vamos a ver, o que non se pode é preguntarle a unha persona algo que che conteste e non pode llegar. Eso sí que me dá alergia, mira. Eso é cando alguén che pregunta algo, dirlo e non queda convencido. Pois non me preguntes. Xa. Claro, oye, canto é 16 máis 8? 24. Bueno, vou mirar no móvil por si acaso. Pois entonces, mira no móvil e non me preguntes. É verdade. Pero mira, Shock anafiláctico. a mí o que me fai que me dé un shock anafiláctico é a xente que che pregunta que faz antes de propoñerche o plan. Ah. Que non che dá tempo a pensar Non- unha excusa. non- Non podes pensar unha excusa. Non que faz de que estás facendo ahora, senón que faz á noite. No. Que faz viernes. Ou que estás facendo agora? Que diste, mierda, vai-me dixer de ir tomar un café ou a mellor vai-me propoñer de ir a facer un trío con máis iglesias. Non sei. Pero se che di, vamos tomar un café ao monte a unha taberna que hai que é unha puta mierda. Ah, pois sí, porque todo máis iglesias todo bueno. Claro, eu quero que me dixas o plan antes, porque así sei se teño que pensar unha excusa ou non. Claro. Estou me explicando. A mí Perfectamente. non me dixas, que faz? Non, a mí dime, oye, imos facer non sei que. A mí pásame moito. E así dixoche se Claro. busco unha excusa ou non. Como a mí pásame moito un que faz viernes. Depende. Se me propós unha mierda, penso unha mentira. Claro, ou fago a outra cousa mellor, Exacto. que despois sempre contestas, non sei por qué. Pero aí xa estás atrapado polos collóns. Sí. Claro. Porque non sei, pues, como non sabes, Entonces, como non facemos sabes, non sei vente. Ai, vente. que. É como lle dices non podo, se non sabías. Claro. Pois iso Ah, é unha trampa, é como a botella que cortan para as velutinas. Esa pregunta é igual, meteste unha vez que estás dentro non tes onde salir. É igual, A mí na alergia, O que? a xente que lle contas algo ou lle explicas algo e despois contacho el a ti. Como se fora unha cousa del. Ai, eu se fago moito. Sí, por eso estou dicindo. Non sabes, pasoulle non sei que canto. E ao día seguinte, non sabes que lle pasou non sei que. E tens que estar ali con cara de subnormal, escoitando, porque ainda por riba ainda que lle dixas, xa mo dixea, xa o sei. Sigue cho contando, como se fora cousa del. Eu se fago cho a ti. Un montón. Que é como ir a onda Mancio Ortega e venderlle unha camisa do Zara. É como ir a onda Julio Iglesias e enseñarlle a ligar. É como ir a onda Carla e enseñarlle a roubar no Séfora. Somos expertos mundiales neso. Non fai falta que ninguén lle vai. É verdade. Digo outra cousa que me dá alergia a mí. A mí dá moitísima alergia os xefes que van de psicólogos pola vida. Bueno, os xefes. Uno. E ahora el Dame paso. moitísima alergia aos xefes. Pero despois, dame moitísima alergia os xefes psicólogos. Sabes, que che din, ai, se estás mal, contamo. Podes desafogarte comigo. Podes me pedir consello, en plan. Pero ti te crees? Vamos a ver, se teño un trauma por culpa túa, anormal. Ti crees que che vou ir a dicir a ti que eres un normal? Sí. Pero non está ben visto. Entendes o que che digo? Non está ben visto, non? Eu fixo non gustou nada. Pero, xe, É que, joder, os teus Miquel. jefes a ti preguntanche polos sentimientos. No, pero hai jefes por aí que din... Por aí, en Castilla. Porque aquí en No, Castilla... a ver, hai xefes que che din, a ver, se tedes un problema, contamo, coño, o meu problema eres ti. É verdad.
Pero contocho. Pero contocho. Mira que me pagas unha mierda, tratarme como os huevos e pensas que son su normal. Ese é o meu problema grave ahora mismo. Bueno, eso é que lle teño que cambiar aceite ao coche, pero en principio vou máis por Pois vos. iso jadome moitísimo, jadome moitísima alergia. A verdade é que sí, unha alergia que ni Dios, nunca me pasou, pero... Hostia, é Sí, grave, É como que te apuñala unha persona e veña e che diga pásache algo, se tens algún problema, dime, home, pois é que me acaban de apuñalar, hijo de puta. Cántame tus problemas. Home, pois mira, Al principio ti. xente que me dá unha alergia pero, mira, eu digo unha cousa. Como vais a dicir todo cousas que fago eu? No, isto non faz ti, pero é unha cousa que che jode moitísimo. Eu hai unha cousa que me pode arruinar o día, e é unha tontería. Pero eu vou confesar aquí unha cousa que ninguén pensa que Telegaita sea así, pero lo voy a decir. Eu son moi cotilla. Moi cotilla. A mí eu cotilla, me gusta cotilla. É verdade. Me gusta cotilla, me gusta. Ai, a que non lle gusta. Personas de bien. Que non che gusta o cotilleo, que eres buena persona e eres unha persona de bien. Eu son unha rata. És unha rata callejera. Ademais, eres unha rata callejera pesada. Sí. Porque eres capaz de estar ca mesma puta mierda. Ai, mucho tiempo el cotilleo. Muchísima. Si o cotilleo é bo. É mucho tiempo, non son 5 minutos, nin 10, nin media hora, nin unha hora, nin 2, nin 3. Me gusta o cotilleo. Son 2 ou 3 días co mesmo tema. Vou ir ao inferno. Que chai que dicir para. Eu cantas veces che tuve que dicir para. Doi, a mí unha vez, vou contar isto? Non te contes. Non, vou non contar. Doeu unha cabeza de escoitarte. Bueno, pues para que me Que contas che un tuve que cotilleo? dicir, mira, xa está. Ah, para que me contas un cotilleo? É o meu punto de Doeu vista. unha cabeza. A mí se me contan un cotilleo, eu... é que parece que é outro día xa. É como... E hai unha cousa a min que me pode arruinar o día. Cal. Cando ve a unha persona e che di bueno, teño un cotilleo. Ai. E entonces ti marchas, faz outras cousas, tal, pero xa vas na cabeza, hostia, que me vai contar. Ou mandan un WhatsApp, pois contoche. E ti bum, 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 hostia, mi mata, sei que... E pois chega e é unha puta mierda. E é unha absoluta puta mierda, unha subnormalidade. Non sei, que non pagou hoxe o café. Me cago en Dios, quero un cotilleo con collón, me cago en viola. Quero un cotilleo de Pedro Sánchez que quere deixar o gobierno porque empreñou unha filipina que se chama Isabel Preisler. E me cago en Dios, é un cotilleo. Sí, é verdade. Sabes? Eu que sei, a Mancio Ortega vendeu o yate e comprou unha moto de trial. Hostia! Ese quero saber, eu as cousas que me flipan a mí. Hostia, é que monterme aí, venderme un tráiler de puta madre Sí. e depois é unha porquería. Sí. Non levei tal decepción desde Batman contra Superman, que tamén o tráiler era que nin Dios e depois unha mierda que non había por onde collelo. É que non se pode generar expectativas e depois que non haxa nada. É como as amigas de miña abuela que sempre me dixían, ai, que guapo eres, e depois ninguna quería follar. Eso está feísimo e non se fai. Non, pero é verdade, non generedes expectativas. No, Verdad que eu aí... Aí hai que ser objetivo. Oye, e se é unha mierda, contalo no momento. Sabes que me pasou? Claro. Pero non lle metas película. Sabes que me pasou? Enganchoume a chaqueta no coche e rompina. Sí. Pero non me dixo, ai, pasoume unha cousa. Sí. Aquí, vou che dicir unha cousa. Hai xente moi peliculera. Hai xente moi peliculera que ao mellor venche. Ai, pasoume unha cousa. Ai, o que me acaba de pasar. E ti mesma morreu o seu pai. E pois, salindo do baño, tiña un pouco de papel higiénico colgado do pantalón. Home, Carmiña, entenderás que rímonos de ti, sí, efectivamente, pero non me veñas con que como se che pasara algo gravísimo. Ou ainda peor, que che contan algo dunha persona que non conoces, entonces non te podes, sabes? Sí. Non te podes recrear moito no cotilleo, que é como, hostia, pero sí que sabes quen é, non sei, non te esforces. Guapo, pero entonces nada. Deches con outra clave. Que? Hai xente que che di. Sabes Juan Carlos? No. Si joder, si que sabes quen é. Vamos a ver. Eso sí que dá alergia. Si non sei, non sei. Si joder, Juan Carlos, que ten un Seat Ibiza amarillo. Que non sei quen é Juan Carlos. Si joder, que estudiou en Cacheiras e despois fixo FP en Padrón e ten agora unha tienda... Non sei quen é Juan Carlos. Podes confesar unha cousa. Que? Eu hai veces que dixo que sí que sei porque me deixen en paz. Hombre, todas as veces. Eu desde os 22 anos, esa loita perdina. Sabes quen é tal? Si. Non lucho unha, Non lucho unha. Eu sei quen é todo o mundo. Ti estás nun grupo de amigos. Isto é unha alergia gravísima. Eu creo que vas estar comigo. Estás nun grupo de amigos ao mellor tomando unhas cañas, un café ou que sea. E hai ruido, bla, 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 e un día unha subnormalada. E entonces ti dis, pa, pero non te escoitaron. E entonces hai un que colle e di, pa, e repito o mesmo que dixaches ti. Pero en alto, para que escoite todo o mundo. Sí. Que che rouba os chistes e que che rouba Os comentarios, a veces vamos un comentario, como,
Non sabía que tiñamos un loro no grupo de amigos que repita as cousas dos outros. É verdade. Sí. E a veces está ben, porque, bueno, non é un ninguén e tal, pero a veces dilo, non te oen, valo repetir, pero xa tuvo outro hijo de puta a precaución de repetirlo alto. É moi fuerte e moi convencido. Porque a veces é como si pensaran, debe se me ocurrir a min. Para eles é como, oíno, debe ser o que oín na miña cabeza. Cantas personas hai nesa cabeza que chivan algo de fora e non sabes se é teu ou de outro? Tal cual. Sí, eu estou moi de acordo. Iso é moita alergia. E normalmente hai xente que vive de que as súas relacións sociales as basa en coller comentarios de outras persoas. Que é como, mira, é que o teu mozo non está namorado de ti, está namorado do que tes ao lado, que lle estás copiando todos os comentarios, sabes? Porque todo o que dis é da boca de outra persoa. Que pasa iso? E esto... Necesitan guionistas na súa vida. Sabes? Necesitan que alguén lle diga as cousas que ten que dicir. Sí, e as cousas que lle teñen que ajustar. Sí. Sí. Sí, é unha cousa. Esta é a última que teño, A mí dá alergia. Imagínate, acabas de cenar, vas con un fulano, e vai co móvil, e dixe, despois fago chubizo. E por que despois? É verdade. Tes o puto móvil na man. Sí. Colles o puto móvil e farmo bizum que eu ter na man, que te estou vendo que a veces estar na app da banca mirando que se che engrasaron. E ir aí, pim, e facermo. E desde aquí vamos dar un consello que o bizum... A mí, isto supoño que moita xente saberá, pero hai xente que ainda non sabe. O bizum podes mandar, pero tamén podes ti pedir solicitar que che manden unha cantidad. O sea, podo che mandar 30 euros ou podo che mandar dame 30 euros. O sea que en Bizum ten a opción Sí. Entonces, de vez en cuando podes mandar o Bizum paca. Señor Bizum, por favor, implante que ese mensaje, en vez de sonar plin, que sone e que estea o tipo na súa cara Me cago en Dios. Non, sei o segundo. O primeiro Eu a vez que me estafaron das entradas Jonathan Benigno. Non, como era? No, Benigno, como era? Jonathan as secas, Jonathan. Non ten nin para dos nombres, non lle dou tempo Pois eu mandei unha solicitud para que me devolvera os cartos. E non picou, hijo de puta. Dios, que listo era o cabrón, que era unha mente brillante. Por cierto, vou actualizar ese tema. Mandaronme outra carta do xulgado para ver se encontran a Jonathan. Xa. Mandaron unha carta do jugado rollo. Si o es ti, porque non somos capaces de encontrarlo. Ahora, si che cadra de velo, avísenos. Debe ser a carta, a 10ª carta que me mandan en plan, mira que vas ter que vir por aquí. Eu, sí, como as outras 10 veces, que é nada. Sabes que non vai, Jonathan? En vez de mandarme cartas a min, mandadelle o Guardia Civil. É que ti, vamos a ver, se tes o móvil na man, é como se eu estou ca pirola metida nunha muller e de repente dixo, veño agora. Se che follarei despois. Hostia, tes o móvil na man. Faime o bizu. Non, eu creo que é de lógica. Sí, da lógica é o que acabas de dicir. O do bizu, sí. Que eu pensei que o bizu viña para que se acabara todo isto. Sabes? O tema das deudas. Claro, que antes, hostia, que me tens que dar 10 euros, tiñas que ver ao tío, tiñas que tal, tiñas que non sei que, agora acordache en calquer momento, hostia, non lle paguei, non sei que. Piqui. Pensei que era para eso. Foi a peor. É unha cousa que viña para mellorar algo e agora é peor. Como Rafa Benítez no Celta. Pues sí. Hai que aproveitar o xiste de Rafa Benítez, que como largaron, quedan nos 2 meses de que se acorden dele. Pois nada, esas son as cousas que nos dan alergia bastantes, pensei que non iban ser tantas. E porque paramos de pensar, senón máis cabería. Podemos facer un especial que me dá alergia e... un podcast solo de esos. Un podcast a veces tamén. Pois mira, que che dicir unha cousa. O gato lava a lousa. Non che gusta nada iso. Nada. Esta semana chegoume unha oferta de traballo en LinkedIn. A ver, unha oferta de traballo, un aviso de que... Non fagas o paripé como que tal, xa sabes de que imos falar. Xa sabes o que pasou. Que? Sí, claro, que estou contando as chicoritas. Esta semana, en LinkedIn, saleume un aviso, rollo, oye, que están buscando guionista en Barcelona para un reality e o teu perfil encaixa co que busca esta xente. Queres solicitar empleo aquí, tal, de guionista, reality, wow, Barcelona, tal, non sei que, e conto este, dime, a mí tamén me chegou unha oferta de empleo. Para cortar carne nunha fábrica en Vedra. 100% real. Como é a vida, 100% real, se non hai un... Aparte,
Eu non fun abaixo cantar con taxismo da oferta de traballo en Barcelona de guionista de televisión e eu en plan, bueno, ata o nervio que a mí tamén me chegou unha oferta de puta madre para cortar carne en Vedra. Eu tiño unhas ofertas moi... Eu estou non pensando, O mellor, pájanche máis a ti que a mí de guionista en Barcelona, xo te digo. Ali en Vedra, me cago en Dios. Segurísimo. E gasto menos en vivir, que en Vedra me avise moi ben e moi barato. Bueno, a ver, é normal que a mí me mandaran esa solicitude, porque eu teño... mandaron unha solicitude para traballar nunha fábrica de carne porque eu teño un carné de manipulador de alimentos e a ti mandaron unha oferta para traballar na tele porque tes carné de manipulador de gilipollas. É verdad. É un carné que sacas as rapazas con 17, 20 anos de aguantarse normal. De aguantarse normal, sí. Tamén non teñen os camareros, Os camareros teñen os dous. Manipulador de gilipollas, claro, que tes que aguantar a gilipollas, ten razón. Sí, ciertamente. Pues nada, oye, que dixeron en YouTube, fixo moita gracia. Bueno, tampouco me flipes. No, fixo moi gracia, entre comillas, porque puxeron un comentario en plan, hostia, Telejaita, comprastes un Mac. Un Mac? En su puta vida. É o meu que o ten aí. É o teu ordenador vello. O meu ordenador vello. Que vamos explicar porque agora temos dous ordenadores. Antiguamente, Carla Núñez traía o seu ordenador que é este. Puñeo aí, porque levaba un pouco tempo, e controlaba todo e tal e que cual. Que pasa? Que parece ser que non lle deixo falar. e parece ser que isto tiña que durar 40 minutos e está durando hora e media, hora 40. E depois hai que cortar un montón. E pasou a tarde inteira cortando, editando e tatatísimo. Entonces díxeme, vouche puñer aí o ordenador, así levas un pouco tempo, levas os temas dos que imos falar e non te empezas a ir polas ramas. E efectivamente. No, efectivamente non. E efectivamente non funcionou. Pero ahora hai un ordenador aquí que é chulísimo e eu así podo mirar cousas e a veces apago a pantalla e miro a mí mismo. E me gustame. Pero que pasa? Que non me gusta o rollo de que pensades que teño un Mac. Porque a mí o único Mac que me gusta é o Macallan de 12 años. Ese é o meu Mac. Pensei que iba a dicir un McDonald's. Tamén. Ou, eu sei, os macarróns. Sí. Ai, que gana de macarróns, hombre. É que foi o que comín hoxe. Por exemplo, pasa que este ordenador como é tan bello, porque claro, que pasou? Que me deixou a min o bello e ela comprou outro ainda mellor. Bueno, xa non, vou deixar a ti o novo, non te jode. Eso é o que faría un gallejo. Un gallejo, se ves á súa casa, dache o ordenador bo, dache o sillón bo, dache o viño bo. Sí, a un invitado, non a un gilipollas. Todos os invitados son gilipollas. É verdade. Porque se tes un pouco de educación, quedas na túa casa. Bueno, que vas facer? Se non queres que se vexe o do Mac... Quería dicir que como non funciona moi ben e como non tal, en vez de un Mac, é un Macuto. E así podría botar toda a tarde porque hai un montón de palabras con Mac. Vale. Pero xa estaría. Entonces, como non quero que se vexe aquí o de Mac, porque eu non lle quero facer publicidade a Apple, porque ao mellor que a publicidade que lle faje a Apple... A xente descubre que existe Mac. Compra outro chalé o Steve Jobs que haxe agora. É verdade. O outro tuvo a precaución de morrer e deixar a outra persona. Bueno, sí, é que... Entonces, vamos a tapar o Mac. E dixen eu, con que eu podo tapar? Que teño eu que peje? E o único que teño que peje na casa é corrida. Pero eso non nos funciona. Entonces, trouxen cromos. Moi ben. Cromos de futebol. Moi ben. Que son a miña pasión de neno. Os cromos de futebol. Que pasa? Que tiña cromos guapísimos. E deixártelo na casa, claro. No, que non son de pejar. E que fixen, como a un neno pequeno que vai á escola, traelos igual para que flipedes con el. Vale, entón eu vou marchar mentre digas isto. Buah, é que flipa, mira. Teño un Rivaldo. Un Rivaldo? Que eu non sei se os aficionados do Depor estades a favor ou en contra de Rivaldo. Eu, para estar a favor ou en contra, teria que saber quen é. Rivaldo foi un que veu ao Deportivo un ano, fixe unha dupla genial, non sei con quen, creo que con Yalmiña, marcou 20 e pico goles, e ao ano seguinte, o último día de mercado de fichajes, arrancou para o Barcelona e o Deportivo quedou cos cartos e non pudo gastalos en nada. Hostia. E entonces foi un pouco perro, pero a súa vez xogaba moi ben. Pero explícache aquí atrás quen é, está moi ben. Sí, teño a Jackson Go, que era un porteiro negro de Deportivo espectacular. Son Go, sei quen é, sí, señor. Ese era amigo de teu pai. Sí. Jackson Go, sí. Sí. Depois fíxeme gracia este cromo, que é dun entrenador de Deportivo, que sale carmar na cabeza. Creo que define moi ben co entrenador de Deportivo, sale carmar na cabeza. Vou fazer como as influencers que pañen así a man por detrás para que se vexa ben, sabes? Eso fai no Flor Amparo tamén. É verdade, porque hai influencers. Depois teño unha imagen, te acordas de quen era o entrenador do Deportivo máis glorioso? Bueno, o máis glorioso, o que non era Arsenio. Sí. Acordaste del? Sí. De Irureta? Sí. Acordaste del? Sí, joder. Pois teño un cromo de Irureta no Celta. ¡Ah! Que é un flipe, chaval. Iso non estuvo no Celta, non? Pois se ve, polo menos a foto fixo.
Sí, señor, Despois, estes son de pegar. Bueno, despois teño o Mauro Silva, teño o Estadio de San Lázaro, teño un cromo dun fulano que lle cortei unha orella de neno. Para qué? Non me lo explico. Do Osasuna. Ángel Martín González, porque lle cortaste unha orella. Teño a Roy Macai no Tenerife. Teño este que se chama Toni Belamazán e que eu de neno dedicábame a facer moita gracia de decir Toni Belamazán, non a vexo. E así botaba toda a tarde. Teño a Fran Caínzos, eu sei. Nuno, que ahora é adestrador. Guti, que me fai gracia. Sempre Guti. Guti é un tal. Sí, a verdade, sí. Pinto, que ahora é músico, DJ. Teño a Guardiola. Bueno, eu que sei. Sí, Escalónica, camiseta verde. Este está guapo. Guau, pero tes a todos, A ver, alguén que teña... Bueno, seguro que nos chicoritos hai moitos que teñen... Trouxen de cromos. dous Gelminiers guapísimos. Mira, Gelminiers guapísimos. Guau, a verdade é que é a edición especial do cromo. Trouxen a este do Betis que se chama Olías porque me facía moita gracia. Porque este tense que duchar porque antes Olías. Ti de neno estabas buscando xogos de palabras todo o día, non? Fran Pasí, puto amo, un maciño guapísimo. Moi ben, Así podemos botar. Jorge D'Alessandro, que dirás ti, un entrenador do Mérida, que ven isto? É un dos do Chiringuito. Que va? Se non me jodas. No Redino Naibet. Xa era vello cando fixo foto para o cromo. Sí, Pauleta, Abreu, bueno, e estes son os repetidos, José Ramón... Eu estou enseñando os cromos, pero hai que velo na tele grande para... Sí, bueno, un xogador do Oviedo, sin ni máis ni menos, é o entrenador do Ferrol. Parece moi curioso. Bueno, eso. Canto panini comeste só? Panini é unha empresa de cromo, non é un pan pequeno. Que viñan os paninis. Que na miña casa só comíamos paninis para que non eran os cromos. Era o gordo. Eu pensei que era dos bollicaos, non era un rollo así. Ou unha pizza. Un panini, hai paninis. Sí, claro. Troyen este tipo, porque se chama Pollatos. Hostia, e non é griego. Sería un nombre moi griego. Eu vou troyen este porque se chama Aragón e xoga no Zaragoza. E parece moi precioso que sean tan organizados, en plan. Aragón, tita que xoga no Zaragoza, porque... Bueno, despois, este é un tal Luna, mira, e a Luna, non sei como, sale Mauro Silva zoupándolle unha hostia, parece precioso, que xa sei como se na foto da comunión salirá ganándoche un puñetazo, é increíble, pero ti mira, está Mauro Silva dándolle tremenda patada. É verdad, que bueno, é que a foto é moi boa, tiñenlle que sacar proveito. Bueno, entonces, eu agora voulle preguntar aos chicoritas. Cal queren que pejemos? No, porque estes non son de pegar. Estes trouxen porque me facían gracia. Entonces, vou traer de pegar. Teño a Christensen, porque vivía en Cacheiras. Hostia, é interesante isto. A min este non me gusta, chicoritos. Vos veredes. Vale, que máis ten? Manjarín, porque é un clásico deportivista. É que os de pegar teño menos, porque claro, xa os teño pegados no álbum e nos vou despegar por esta mierda. Teño este, porque se chama Franco. Hostia, non me jodes. É verdade. Pachi Salinas. Eu creo que a xente vai querer Pachi Salinas, non? Que é o máis mítico. A ver, que máis teño? Villena do Depor. Depois teño aquí Vicente, que creo que era un que estaba peleado co Celta, sendo leyenda celtarra. Depois teño este que é buenísimo. Eu non é por nada. Juanito Sánchez do Celta. Isto do que trouxestes, non, o único que conozco é a Simeone. O resto é porque son moi vellos, porque de pejar despois... É a Pachi Salinas. Eu os únicos que conozco son este. Depois xa pasei a estes de... Eu creo que os que hai que traer, o sea, os que podemos facer que a xente vote é ou por Simeone, ou por Manjarín, que é o do Deportivo, ou por Pachi Salinas, que está con a camiseta do Celta, non? Ponme a Tilano Vicente. Vou poñer aquí a Mostoboia e a Gelmiña porque sempre discutían e se peleaban e todo mal, é un espacio de paz. Ala, levado por ben. Estuve pensando e reflexionando que a vida... Dios, puxeche este filosófico. Vamos a poñer unha cabeceira a isto. Bueno, a nosa camiseta, o mito da taberna. Sección, o mito da taberna. Filosofía de barra. Non que é o que pon a nosa camiseta. Pero nunca me deixa de sorprender o interesantes que somos. O guai que está, verdad? Está de puta madre esa camiseta. Bueno, entonces, filosofía de barra por Telejaita. Estuve pensando fuertísimo, de aí a mellor que me doi ao cuello. Claro. Que a vida distínguese en dúas clases de persoas. As que cando xogabas ao Pokémon utilizabas os ataques que facían daño
E só utilizaba os ataques que facían daño. E a xente que tamén utilizaba os ataques que non facían daño, pero que baixaban a defensa, ou a velocidade, ou tal. Entonces, hai un tipo de xente que vamos con todo, e que queremos as cousas, e que temos ansia pola vida, e que vamos con placaje e ataque rápido, impacto trueno e pistola de agua, como uns auténticos locos. E depois está outra xente que utiliza látigo, que lle baixa a defensa. Esa son eu. Para que lle vou baixar a Eu defensa? son dese tipo de personas. Eu son do tipo de personas que lle gusta ir ao zorro. Que creo que é o que estás dicendo ti, non? Os que van así, que, claro, baixenche a defensa, despois baixenche a velocidade, despois baixenche non sei que, pero acabas aturdido. Porque vas así ao pouco. Ti eres máis, chamo che gilipollas á cara, que ganas con iso? Tranquilidade. Non, pois eu son das que xe usa, por exemplo, en Pokémon, en a vida real, usa o ataque gruñido. Sí que usa o gruñido, sí. Non mata, pero faiche retroceder. Despois, o que dicías ti, hai moitos que usan o ataque látigo. O ataque látigo en Pokémon o que facía era baixarche as defensas. Eu conozco moita xente que fai iso na vida real. Dirigen moitísimas empresas. Usan o ataque látigo tamén. E acaban cas defensas jodidísimas. E despois tamén hai moita xente que usa, que isto recordaralo tamén, que usaban os Pokémon o ataque neblina. Ataque neblina. Que tamén desaparecen e non dignado. Hai moito en Tinder tamén. Sí. Que se utilice en España a palabra ghosting tendo aí neblina. Neblina, ataque neblina. E estamos utilizando ghosting en vez de ataque neblina, que vergüenza. Que país. Que país nos deja. Despois hai un tipo de personas que sí que non me gustan, e eu non estou a favor deso, que é os que usan o ataque que tamén o ataque Pokémon, que é picotazo veneno. Dios, como los odio. O picotazo veneno que é como un ataque aquí, é como ao principio non che fai nada o picotazo veneno, nin en Pokémon nin na vida real. Non che fai nada. Pero despois de repente vais as defensas. E vai che envenenando pouco a pouco. E estásme pasando pola cabeza moita xente así. Non sei a ti. Esta xente que non che insulta, non vai de cara, non che dá unha hostia, pero che vai quitando energía. Un día diche unha cosa, outro día diche unha gilipollez, outro día non sei que. E acaba che matando ou acabas usando o lanzallamas. É que, sabes, Estou falando de ataques Pokémon, é que sabes o peor do envenenamiento? Que? Que porque me parece a min o máis rastrero, máis hijo de puta, e solo os puercos utilizan el ataque venenoso. Porque ti, cando estás peleando con alguén, solo estás peleando nese momento. E ti podes usar látigo, placaje, lo que quieras. Pero picotazo venenoso, inda que lle ganaras, seguías envenenado para toda a vida. Hasta que morrías. Ou hasta que te curabas no hospital Pokémon. Bueno, no centro de salud, no pack Pokémon. E entón, non hai que ser hijo de puta. E unha vez que acabamos. Eu levome mal contigo. Discutimos aquí, agora. Acabou. Eu por aí, ti por aí. O que non me podes é envenenar para toda a vida. A que se che ocurre moita xente así? Moita. Pois a xente diferenciase igual que os ataques Pokémon. Hai distintos tipos de personas segundo os tipos de ataques Pokémon que usan. Que che parece? Porque ti, imagínate, que te atopas con un fulano e che fai un placaje, sabes de que vai ese tipo? Agora, faiche un... Ataque veneno? E cago en su puta. Destiny. E ora, a outra vez, a poción. E a poción cal é? Ou meterte a terapia ou meterte unha cerveza? A poción é un Cuba Libre como un templo. Ou que distida arriba, hostia. Hostia, placaje. Porque eso funcionaba moi ben. Látigo, e ti, pumba! Eu gostaba moito un que daba patadas. Viva! Pois si, gusta moito esta teoría e con isto pechamos a sección de filosofía. Todas as semanas me pasa unha cousa. É raro que ti repitas algo todas as semanas. Non. Me pasa todas as semanas me pasa unha cousa que é que me deixan un papelito de publicidade no coche. Pensei que te deixaba medio e al lado lo guarra. Non. É un papelito de publicidade que me deixan no coche, que me deixan todas as semanas, todas. E a min, entrame polos ollos e vou ter que acabar indo a ese sitio. Home, se é tan insistente. Porque é insistente. É como, a min as zapatillas Adidas Samba non me gustan. Pero estánme salindo en Instagram seguido e vou nos comprar. Incluso sabendo que non me gustan. Que non me gustan. E vou nos comprar por pesadez. Sí, é verdad. Pase o mismo na discoteca, como pasen por diante 3 veces o mismo fulano. Por sacarse de diante, por sacarse de diante.
E con isto pasa o mismo. Páñenme todas as semanas un papelito, pois vou ter que ir. E vou che dicir de que é o papelito. O papelito é Maestro Sajo. Sajo, digo. O Maestro Sajo. Despois fago eu foto e poñolle aí. Poño na pantalla. Espera un momento, antes de nada. Maestro Sajo será un curandeiro ou algo desto? Auténtico, vidente, curandero, adivinación completa e clara. Isto é o que é o Maestro Sajo. Adivinación completa. E anda atrás miña. Ten a adivinación en HD. Eu, os problemas que teño, xa sei como solucionalos. O que pasa é que non quero, non teño voluntad. Que é o que lle pasa a todo o mundo. Normalmente cos problemas, que non teño voluntad de solucionalos. Entonces, vamos a ver o que di o tipo. Di, adivinación completa e clara. Preparado para solucionar casos moi desesperados. Aí me enganchou. Aí dixen, si soy. Pero molaba moito que no papel puxera preparado para casos flojitos, que estou empezando. Un maestro Sajo sincero. Preparado para cousas non moi jodidas, Si, cousas así tranquiliñas. Mira, o primeiro que pon, casos desesperados. Aí dixen eu, vou a seguir leyendo. Por ahora encáixame. E pon, recuperar pareja. Mal. Eu por que me cago en Dios vou querer recuperar unha pareja si nos deixamos, ou o deixei, o máis probable que o deixaremos. No, pero por que me cago en Dios vou querer recuperar a un ex? A ver, xa está mal. Xa tuvo a precaución de poñer pareja e non ex, porque senón xa todo o mundo se dá conta de que é unha mala idea. É que, bórrame daqui, maestro Sajo, que me estás contando? Pagoche pa que me soluciones, ademais, non pa que me jodas máis do que estou. Gramaticalmente xa hai un concepto malo, recuperar pareja. Se é a túa pareja non tens que recuperar. Bueno, pero Maestro Sajo, eso chamas acoso. Guardia Civil, a polo Maestro Sajo. Ou será Sallo? Eu si por aquí puxera enamorar a Masi Iglesias. Aí voy. Ora, recuperar pareja. Recuperar chaqueta perdida. Aí voy. Non pareja non, chaqueta, recuperar chaqueta. Si non somos pareja, por algo será. Claro. A volver cun ex, non me fai falta un vidente, non me fai falta un maestro, o que me fai falta é ter ganas de follar cun gilipollas. E así xa recuperas a tua pareja. Sí. Despois puxo impotencia sexual. Que a ten era o que cura. O mellor ten a ele e pone no papel en plan, manda a túa señora tranquila que teña impotencia sexual. No, claro, pero que pasa? Que si volves ca teu ex, necesitas o da impotencia sexual. Entonces, que? Si non volvo con el, xa non me fai falta isto, maestro. A ver, é que é todo un pouco de bajo. Chame maestro, chámolle Sajo son. Despois, outra cousa que che soluciona o maestro. Mantener puesto de trabajo. Oh, carallo. Este está por joderme, maestro Sajo. Pero vamos a ver, outra cousa que non me interesa. Por que collóns vai querer a xente conservar un traballo mediocre? Porque a maioría da xente ten traballos mediocres. Por que vou querer eu conservalo? Dime, consigo que ganes 5.000 euros al mes. Aí voy, Sajo. Pero mantener el puesto de trabajo de mierda que tienes. Hombre, pues en principio no. Ou si me pos, consigo que trabajes en la NASA en menos de 2 semanas. Aí vou. Por que queres estiar? Coño, que sei. Ti na NASA podes traballar cando queiras, vas ali a Rianxo, traballar na NASA todo guichado dos coñón. Unha cousa así loquísima. Pero como o tipo pon mantener trabajo. Sí. Non te conoce nada. Porque, tipo, non facendo nada, xa mantés o traballo. Que non te fai falta nin traballar. Señor Sajo, está facendo todo o posible por non mantelo e ainda así. É que mantener o puesto de trabajo, se puxera aquí, consigo que cobres por convenio. Aí vou. Pero entonces en vez de Maestro Sajo tiña que poñer UGT. Entón, de momento xa non me interesa nada o que me está propoñendo isto. Despois, pon, mal de ojo. Que tamén é oculista. Que dixo, para dentro ou para fora? Quero dicir, quitasme un mal de ollo ou botas un mal de ollo a alguén? Porque hai xente que me botou un mal de ollo e son segurísimo. Aí sí que me está empezando a engañar. E se non, eu se non teño un mal de ollo, que alguén me explique por que me cago en Dios. Cada vez que salgo dunha tienda de roupa me pita a alarma. Porque roubas. No! No! Que vas desnuda prácticamente, non levas nada en riba, non levas nin bolso, non levas nada e pi. Por que me cago en Dios me pita a mí sempre a alarma das tiendas? Porque me botaron un mal de ollo. Ese é o peor mal de ojo que te poden echar, Eu creo que, non sei, que contestarán as nosas chicoritas e os nosos chicoritas. Eu creo que os dependientes poden activar cando sale dos coñóns, como non lo risas. E que digan, ai, vai a flipar de isto. E
teste que ai, non roubei. Ah, xa sabemos, boba. Busquei en Google cales son os síntomas do mal de ollo. Os síntomas. Sorprenderaste porque... O sea, a sorpresa non é que busque, a sorpresa é que sale. Home, sí, é super... Non che sale a receta do raxo vegano. Por supuesto que non importa ahora o mal de ojo. Pero saleche a receta do mal de ojo, en plan, síntomas del mal de ojo. Vouchos ler, Síntomas do mal de ollo. Dor de cabeza, náuseas, cansancio, insomnio, irritabilidade. A ver se estamos confundindo o mal de ollo con ter a regla. Eu non sei, de verdade. Hasta aquí... Oye, pois, eu sei de moita xente que chamaría maestro Sajo, arreglo da regla. Me cago en Dios. Tiña maestro Sajo como un chalexa. Cando poñas o de maestro Sajo, non poñas o número, Non, carallo. Que pague, Que pague por colaboración. Nós tamén nós non quitamos o mal de ollo, pero nós quitamos os cartos da carteira. Mira, despois tamén di amor a secas. Pero o mal de ollo, ao final, el vai para todos os lados, non se quixo pillar aos dedos. Tanto cho bota como cho quita. Non, creo que cho quita. Quita cho. Sí. O sea, que el só é a bondad. A bondad. E entonces o de recuperar pareja, que van. Decídete. Despois pon protección familiar de enemigos. Eso sona, o maestro Sajo aí sona eu moi espiritual e moi tal, pero tamén xa hai que andar a hostias. Despois pon atrae clientes, compra-venta. Debe ser de coches de segunda mano, mellor. Atrae clientes. Clientes. Vindo aquí que ten uns precios destes espectaculares. Despois pon, salud, justicia, suerte de los negocios e exámenes. O mellor se vas facer un examen de orina, podes ir andar maestro Sajo. E veis salchía por o lado. Claro. Aí xa está. E despois pon, en un tamaño de letra máis grande, pon trabajo serio e eficaz. Eso vou poñer no meu currículo. Trabajo serio e eficaz. Como, xa se dá por supuesto en principio. Te imagínate ir a un médico a que che opere de apéndice e trabajo serio e eficaz. Si xa contábamos, non? E chega e estaba o médico cunha peluca, unha nariz de pañal, vamos a operar esta chica. O maestro Sajo ao final non era maestro de nada. Non che poñía un pasantía de matemáticas, ni nada dese o maestro Sajo. E despois di, resultados inmediatamente garantizados al 100%. Que ti queres volver ca túa parexa, non botas un polvo, punto. Volves e con todo al 100%. E pon, recibo todos os días de 9 a 8 de la tarde. Bueno, pero é traballador, Non para nin para comer, hijo de puta. Sí, señor. Ten unha cousa o maestro Sajo que dixo, resultados garantizados 100%. E iso non é mentira. Porque resultados garantizados 100% vai non saber. Van a ser os que ti querías? Eso xa. Pero resultados vai non saber. E aí búsqueda que non sei se chamar a maestro Sajo ao final ou non. Depende se queres que che vaya ben na vida ou seguir como hasta ahora. Prefiero seguir. Pois nada. Pois hasta aquí un programa. Deixámoslo aquí, non? Home, por favor. Eu e o meu cuello, se pode ser, perdón, o meu colo. Se pode ser, e podemos dejarlo, e nos vamos. Pois moi ben. Porque hoxe, unha cousa que lle gusta moito a Telejaite dicir, hoxe viernes, unhas 8 da tarde. Non me vayas por aí. E temos máis cousas que facer. Como, por exemplo, dormir. A verdade é que non, pero teño unha ganas de estar nunha posición que non sea mirando así. De Playmobil, hoxe estás en plan Playmobil. Bueno, pois nada, vémonos a semana que ven. Por mí xa estaría. E de parte de Mauro Silva, chausillis. Chausillis, Mauro Silva. Pero os cromos recollos que os caro levar,